Ola, boa noites, benvidos a Racuncho Gamer. Hoxe 17, sábado 17 de abril. Isto é a fase bonus, música vivo. Pois catse. Onde andarás? Imos ver como comeza isto. Boas Farun, como andas? Isto é de Daft Punk e chamase Something About Us. Estamos a ver se sacamos. Imos buscar a letra. Podía tela buscado antes, xa o sei. E mentras xa sabedes, pedide por aí polo chat. Planta química pode ser Striker Bruce Symphony. Vai estar complicado, que non teño moi dentro metido. Vale, vamos aló. It might not be the right time, I might not be the right one, but there's something about us I want to say, 'cause there's something between us anyway. Boas, Toniño. I might not be the right one, it might not be the right time, but there's something about us I've got to do, some kind of secret I will share with you. I need you more than anything in my life, I want you more than anything in my life, I miss you more than anyone in my life, I love you more than anyone in my life.
pa pa pa. Pasados, boa noite. Vale, imos repasando peticións que temos por aí. Entón, decían por aí algo de dos Vingadores, vale? Pode ser. Había algo de Sonic, pois pode ser tamén. Alguna cousa máis, e logo, en breves, unha enquisa irá. Deixadme un segundo que vos baixo o volume, que isto satura un chisco, así. E logo só así, un pouco como podredume. Vale, que tal, como andáis? I Need a Hero, cal delas? I Need a Hero con Avengers, pode ser. Vale, imos ver como vai o de I Need a Hero, por non... Broken Aircon Challenge. Logo mirámoslo, pero o problema que teño co Aircon Challenge é que ao lanzalo desde o PC vai haber retardo co que estou falando eu. Teria que cambiar cosas do OBS, pero miro por rodea que non teña retardo. Se non co Broken Cat Challenge. Vale, pois imos intentar a de I Need a Hero. Ainda que teño escoitala porque non lembro moi ben como iba, pero creo que vai ser unha cousa básica. Última volta. Vale, estaría. Pues nada, benvidas, gracias por pasaros outra... Sí, noites, ás 9 xa é noite. Ainda que xa un pouco de luz, xa é noite. A Recuncho Game nesta música en directo. Imos agora, entón, a ir con que nos deixaba por aí Sonoraima. Que a de I Need a Hero... Bueno, eu estou entendendo que a de Bonnie Tyler, que o estribillo de I Need a Hero, aunque creo que se chama Holding for a Hero ou unha cousa así. É o que me saiu por aquí. Se non, pois... Estades a tempo a corrixir mentre intento sacar. Entón, a cousa sería que eu escoitara a canción unha vez para saber como vai, porque a verdade é que a teño entre nebulosa e nebulosa ao cadrado. Pero, entón, imos mandar aquí un momento un audio. Vaivos tamén baixiña para vos. Se coñece de Darkness, home, sí. Podémoslo mirar. Home, coñezo a que coñece todo o mundo. Quen tivo primeiro sin estar sabe de que vai a cousa.
Entón, imos ver aquí a giro de Bonnie Tyler. E o que non lembro agora é como era a dos Vingadores. Porque só me sai... O sea, eu agora intento cantar Vengadores, saime o Señor dos Anéis. Descubre Vale, el delicioso sabor a estamos saindo un chocolate. anuncio moi baixiño que non quero os coitedes. Agora imos coitar aquí, rápidamente. Isto é moi fama. Vos, Moisés. I think gone and where did all the goods? Where say why circle is to find the rising moon? The feet is still. I need a hero. I'm holding out for a hero when I'm of the night. He's gotta be strong, he's gotta be fast. Don't the fight. I need a hero. Vale, xa ten. E repito outra vez o mesmo. Ok, vale. Non exactamente igual a estrofa que o estribillo, que ahora temos un problema aquí para lupear. Entón imos facer un pouco modo balada. Logo xa lle damos unha voltas aí a un ramo da canción. He's got a be larger than life. Sí, bueno, o da letra vai ser unha cousa optativa. Non descartedes que en algún momento pois me poña a inventar cousas en galego por enría, porque ao final para iso estamos aquí en galego o tema este. Vale, entón, vamos a revirar aquí a memoria. Vale. No, teño un bombo aquí, creo. Correcto. Don't I need a hero. Dos. Creo que son 8. Vou poñer 8. Logo que saia o que saia. Digamos que ahora estou diciendo cantas voltas, cantos compases vai facer aquí o maquinillo para que nos faga caso aquí o tema este. Imos aló entón. Petición de Somoraima, sí. Sería Bonnie Tyler, Holding Out for a Hero, ou tamén conhecida como I Need a Hero por toda a xente do mundo, menos Bonnie Tyler e o que lle pasa a Chisma Sgae. Así que imos aló. Un momento, vou buscar o pedal que teño por aquí abaixo. Ai, aquí estamos. Outra vez, son o de antes. Imos aló. Good men gone and where are all the gods? Where's the streets? Why Hercules to find the rising odds? Isn't there a white knight upon a fury rising? No, pardon. Fury still. Late at night, I doesn't turn a drain on what I need. I need a hero. I'm holding out for a hero at the thing of the night. He's gotta be strong, he's gotta be fast, and he's gotta flash of the fight. I need a hero, I'm holding for a hero till the morning light. He's gotta be sure, he's gotta be soon, and he's gotta be larger than life. Larger than life, esa era de dos Backstreet Boys. ¿Qué sería? Bueno, no me voy a ir a Backstreet Boys. Ok, está montada ahí.
Moi ben, pois imos darlle outra segunda volta un pouco xa máis pillada. Isto é un ensayo, isto é ensayo en directo que ten. Outro día poño aquí de 8:30 a 9 ensayo e agora imos tirar. Imos darle aí, veña. Where have all the good men gone and where's still the good gods? Imos a facerlo en galego, veña. Donde está el señor que sabe da rúa para levar a contra a todas as probabilidades? Non hai un cabaleiro branco sobre unha fera monumental. Tarde esta noite daré a volta e soñarei sobre o que necesito. Eu quero un heroe. Estou andando por un heroe ata final da noite. El ten que ser forte, e ten que ser rápido, non como eu sacando acordes, e ten que estar listo para pelexar. Quero un heroe, estou andando un heroe hasta que amenza. Ten que estar seguro de si mesmo, e ten que ser ben rápido todo isto, porque ten que durar máis que toda a vida. Vale. No, esto no hay tempo, no me hay tempo. Oh, non era así. Perdón, aí vai, agora sí. Ahora vamos a aquí xa a repentín. Concentramos ahí. Ahí está, demos estribillo xa, ahora sí. I need a hero, hero, hero. Quero un heroe, estou buscando un heroe antes que remate a noite. El ten que ser forte, e ten que ser rápido, e ten que estar duro para pelexar. Listos. Quero un heroe, estou buscando un heroe antes que remate a noite. El ten que ser forte, e ten que ser rápido, e ten que estar listo para pelexar. Listos. Quero un heroe, estou buscando un heroe antes que remate a noite. El ten que ser forte. Vou facelo mellor. Busco un heroe ata que remate a noite. El ten que ser forte, ten que ser rápido, e ten que estar listo para pelexar. Busco un heroe ata que remate a noite. El ten que ser forte, ten que ser rápido, e ten que estar listo para pelexar. Busco un heroe ata que remate a noite. El ten que ser forte, ten que ser rápido, e ten que estar listo para pelexar. Busco un heroe ata que remate a noite. El ten que ser forte, ten que ser rápido, e ten que estar listo para pelexar. Busco un heroe ata que remate a noite. El ten que ser forte, ten que ser rápido,
ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Eu busco que respondades a enquisa que acabo de colgar. Que versionamos despois de esta canción? Pode ser Lady Gaga ou tamén Britney Spears ou tamén Dua Lipa, calqueira que vos poda molar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe ata que remate a noite. Ten que ser forte, ten que ser rápido, ten que estar listo pa pelexar. Busco un héroe, busco un héroe no medio da noite, antes de que chego a mencer. Superhéroes son, por exemplo, os Avengers, que antes pediu por aí, creo que foi al Caime, para poder tocar un pouquiño. E imos seguir, ver como va a votación da enquisa. De momento vai ganando Britney Spears por goleada, pois vou buscando case os acordes. Toxic podría ser. Baby One More Time, pedidemo despois. Avengers foi Toniño, perdón, Toniño. Como era o de Avengers? Ah, xa sei. Vale. Eso non, eso é algo así, ¿no? No, está viendo Señor dos Anéis otra vez. Imos aí con acá en un momento, entón.
vai ser Britney Spears, entón, moi ben, aí. Xa estaría. O problema do looper, que non sabes como rematar. Graciñas por a recomendación. Metimos aí de sopetón Sabalcaime, que metimos aí a que nos pedía do Sonic, do Chemical Plant. E non sei se esa da Avengers era... No, como era? Tan, tararán, tan, tan, tan. Era unha cousa así, non? Tentei na meter un pouco por aí, senón intento rescatar a outra cousa. Pois Britney Spears, con 5 votos a favor e un palei de Dua Lipa para que non estén tristes, que están na casa agora mismo pensando ai, non me votou ninguén. No, sí. Entón, antes de seguir, deixame lembrarmos que aquí en Recuncho Gamer, aparte de estar hoxe ca música, xa sabedes que falamos de videoxogos, e temos un sorteo en marcha polo Twitter, así que vos deixo por aí o post no que podes participar de esa información, que para un Horizon Zero Dawn para Steam. Creo que é só versión de Windows, pero de todas maneras comprobada aí no Steam, que vos podedes comprobar todo como é. Dito isto, imos con Britney Spears. A ver, o normal... O fácil sería tirar por Baby One More Time, pero Toxic... Bueno, imos intentar Toxic, e se vemos que isto encalla, pois ímonos a Baby One More Time, que creo que xa é máis sinxera. Entón, Toxic. Que aparte, bueno, ninguna das dúas ten para... Ninguna ten... maneira, digamos, de lupear tampouco. O sea, hai cancións, digamos, que sempre están cos 4 acordes todo o rato. Por exemplo, Despacito, está todo o rato o mesmo. Logo podemos falar un momento do tema de Despacito. Entón, imos buscar aquí un piano para tocarlo con calma. Se teño aquí o micro posto un pouco raro. Baby, can't you see I'm calling? I don't feel like you, sure but I warning. It's dangerous, I'm falling. Bueno, a estrofa é sinxela. Comparado con a anterior é bastante máis sinxela. Moi ben. There's no escape, I need a hit. Baby, give me a hit. You're dangerous, I'm falling. No, I'm loving. No, aquí non se vai a pretensión, sagos. Aquí imos a tope. Entón, vale. Creo que na estrofa ten unha progresión e logo no retrouso, que sempre digo estribillo, é retrouso. No retrouso ten outro rollo. Entón, bueno, imos quitar aquí o herói. Ten que estar listo para pelexar. No, non ten que estar listo, que imos borrar. Imos deixar o herói fora. Entón, de primeiras... Vale. Ímonos a meter por aquí en algún sitio. Vou ser os violins así. A ver, ten que velos aquí. 1829, aquí está. Vale. Vale, un segundinho. Tengo aquí dos compases.
Pero un segundo, que soy máis eu aporreando o teclado que o teclado en sí. No? Agora está. A nova de Rosalía non escoitei, teño que ver aí como vai o tema. Vale, témolo aí, vale. Entón, teríamos que meter nun sitio o que ven sendo a estrofa e logo meteremos o retrouso. Estos son 8. Estos son 8. Estos son 8. Ok. Entón sei unha cousa como... pouco menos marciano. Si, o do Zafaifo ben logo. Vale, eu creo que con esto nos pode valer. Vale. Boas befariñas. Aí estamos, vale. Entón, logo que temos que facer é cando chego o retrouso ter xa os novos acordes do retrouso. Podemos mirarlos agora. Entón, isto é un pouco, para que vexades un pouco tamén a orfebrería que leva todo isto. Logo vai ir todo tirón, pero así tamén o proceso musical, que bonito, Entón, o estribillo, o retrouso, perdón, é With a taste of your lips I'm gonna live Your toxic no, Your toxic I'm sitting under the taste of your lips I'm taste of your lips I'm addicted to you But you know that you're toxic Creo que en la... I'm addicted to you, but you know that you're toxic. Vale, pero entón estos son 12, creo. Si vamos a xogar a 12. Entón esa metemos agora aquí ben. E xa temos un pouco de performance atrecho, sí, bueno, hai que mirarlo. De momento temos aquí este bonito cousa que, cando, falo, pois, iso. Ahí está. Entón, imos ver. Vou ver se me sai nesta, ainda non teño moita fe, pero imos intentalo. Xa decía eu que non. Ver, vamos a facer unha volta ao ritmo que son 16. Vale, témolo aí, veña, esa sai.
Entón, imos facer unha percusión distinta porque neste caso non é tan chunda como as outras que fixemos antes. Vou subir un pouco a voz. Que tal, como andades? Podes pedir os Kings? Sí, pide. Perruca loura xa. Algo así xa nada, moi ben. Podo volver a comezar a directo. Jolín, podes volver a poñer o mesmo, que non cholín no momento, agora non sei moi ben a que viña Javier Balea. Benvido, gracias por vir. Pum, tsk, tsk, pum, tsk, tsk. Sí, unha cousa así. Pum, tsk, tsk, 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 pum, tsk. É que estou facendo moi acelerada, xa vos ides dar conta. Ten que ser o doble. Pum, tsk, tsk, pum, tsk, tsk. No. Bueno, vou a meter logo cando teña claro como vai a banda. Porque por iso non teño moi claro. Veña. Entón, comezamos. Isto sería... Baby, can you see I'm calling? I'm a guy like you. So better warning. I'm dangerous. I'm falling. There's no escape. I can't wait. I need a hint. Maybe can give me a hint. You're dangerous. I'm loving. Too high, I can't come down. Lose my faith and I can't go down. You're gonna spin me round. With the taste of your lips, I'm gonna live. I'm rolling down, sipping under the taste of your voice, so paradise. I'm addicted to you, but you know that I'm toxic. I'm addicted to you, but you know that you're toxic. Logo meteremos máis cousiñas aquí, os estribillos, os reprousos. It's getting late to give you up. I took a sip from my devil's sky. Slowly, I'm taking over me. Too high, can't come down. It's in the head and it's all around. Can you feel me now? E agora o subidón aquí. ¡Qué tensión! ¡Qué tensión! With the taste of your lip, I'm gonna live. Just so sick down, sitting on the taste of your lips, so paradise. I'm addicted to you, but I know that you're toxic. I'm addicted to you, but you know that you're toxic. Intoxicated now, intoxicated now, intoxicated now. I think I'm ready now. Intoxicated now, intoxicated now, intoxicated now. I think I'm ready now.
Moi ben, pois preciso novas cancións. Boas Fona Gamer, parabéns para ti nesta data querida. I think I'm ready now. Non berres, só. Entón, con que seguimos? Con que podemos seguir? Getsemani, oxe non. Oxe non, porque xa máis tarde da hora de cantar Getsemani. E non la innovaré, non a controlo. E de Imagine Dragons podremos ver alguna. Vexo que hai un Imagine Dragons por aí. Ten que ser para que sexa unha cousa rápida. Sí. Sí. Ajá. I think I'm ready now. I think I'm ready now. Imagine Dragons tamén, vale. Pois está claro que Imagine Dragons, ni en quisa ni en leches. Entón, se tedes unha idea, home, o pianista máis seguero este lado do Twitch, de calquera lado do Twitch, eu creo. Mais ou menos. Entón, vale, Imagine Dragons, vou ver que me sabe, que claro, eu vai ser Radioactive, eu creo que vai ser Radioactive, porque é un pouco a que é máis ou menos ten integrada, porque a cousa tamén que polo menos me soa a canción. Saber tocarla non toquei. Dragos te avintei pode ir tamén, pero logo che digo como, pero esa vai a ir tamén, pero con máis cousas, porque creo que ten uns acordes que me van permitir facer unha cousa moi bonita. Mentres tanto, lembrarvos eso, Recuncho Gamer, seguídenos aquí no Twitch, non sabedes, ainda non nos seguides, pues, non sei que andades aquí tamén, bueno, podes andar. Pero tamén estamos polo YouTube, por todas as redes sociais, incluída TikTok, LinkedIn ainda non. Polo demais, iso, pasade a bola tamén, que hoxe aquí hai festa, podes pedir cancións tamén, bueno, esas cousas, xa sabedes. Entón, Imagine Dragons. Radioactive vai ser, polo menos deixame escoller a canción dentro dun grupo. Imagina Dragons. Vale, imos ver aí a letra, que logo farei o que me dé a gana, como xa sabedes. Que bo plano, estou me vendo aí no pasado. Que plano máis ben iluminado, la bicha. Moi ben. Entón, bueno, está tamén en la menor, isto está todo. Non teño moi claro como é a canción no Retrouse, Bueno, poño un momento aquí. E que agora estou cantando unha que pero eu creo que esa é outra, non? Maxia da Melena, agora vai, no Retrouse vai a Maxia da Melena. Estaban cantando outra, non? Autohero. Compra tu coche de segunda mano online. Epa, no, nada de publicidade, non lle poñedes aquí publicidade a xente do Twitch, xa lles poñeu cando entran. máis que nada porque Twitch ou polo medio ou o comezo. Entón, polo comezo, así xa polo medio non vos corta esta maravilla que estamos facendo aquí. No, a ver como vai isto. Vale, ten unha intro que non ten nada que ver, eso es que me sona. Moi ben. Vale, que non son os acordes que tome aquí mirando. Vou mirar os que son. I'm waking up. No. Vale, pero aparte que son todo o rato mesmos acordes, así que vale, podemos lupear, moi ben. Entón, imos darle aquí unha volta e xa temos, veña. Os do autoheroe. Autoheroe!
Deixa xa de anunciarte no YouTube. Dios, hai en todos lados, mima. Vale, entón xa temos a cousa. Creo que todo o rato, se non me confundo, os mesmos acordes todo o rato. É unha cousa que lle agradezo, porque aquí co looper, pois mira, xa me dá o traballo un pouco feito. Entón, imos marcar aquí o tempo para que isto me rebobine aquí un... Vale. Sería... Waking up under my doors. Vale. Entón, imos aquí darlle as voltas que lle quero dar aquí a vida, ou ao looper, máis ben. A vida tamén se lle pode dar voltas, pero co aparato este de momento ainda non. Entón, vai ser dúas, sí. Veña, vou xa en dúas. E dúas. E outras dúas. E aquí vou xer 4 polo que sexa. Pois má boa. Entón... Sabes aquí, bueno, non sei, cando estou aquí ca pezuña non se ve moito plano, pero en fin. Efectivamente, damos unha volta e xa está. O lupe o que ten. Entón, imos a facer unha base primeiro así colchón, logo metemos así un pouco máis de gracia. No, pero espérate que está. Teño que cambiarme outro set, que este non me está facendo as cousas que me soen facer. Vale, aquí. Segundiño, tamén é eso. Teño en conta aí o que dixeche desde Dragon's Day. E se vos ocorre alguna máis, tamén iré poñendo. Logo, entre canción e canción, vou lendo. Loop Hero, chistaco. Pero o que eu pensei que era un xogo de música, non é broma, Pensei que tiña que ver ca música, o xogo. Ese. Vale, 2 e 4. Vale. Pois a esa así grabamos. Ai, xa me olvidei. Teño unha memoria envidiable, Veña, imos ver, era... Que letra máis bonita, É unha nana. Segundo, que estaba retroalimentando tal. Vos, Emil. Bueno, quedou aí cun matiz raro, pero ímolo arreglar co baixo. Isto como os pantalóns, arreglase o baixo, sabes? Que me agarraba. Pode ser así unha cousiña. Entón, I'm making up to ash and dust. I wipe my brown eyes, read my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breathing in, sharing up
then checking out to the prison bus. This is it, the apocalypse. Ah, no, tiene que cantarlo antes. Ostras, ¿cómo es? O Red Rose. Welcome to the new way, to the new way. Welcome to the new day, to the new way. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Vale, vou ver como a entrada do Retrouso, porque creo que teño así máis dúbidas. Xa teño, creo que xa teño, xa está. Claro, bueno, que moi Eurovisión, xa veredes. Ben, entón volvemos a comezar. Ok, veña, ahora sí. I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then coming out in the prison bus. This is it, the apocalypse. Oh, I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make the system blow. Welcome to the new age, to the new age, to the new age, to the new age. Radioactive, radioactive, radioactive. No era. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. I raise my flag, don my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. I'm breaking in, shaping up, the checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. I'm feeling it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Whoa, oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Whoa, oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Eurovisión é un sábado, son Moraima, non di nada, pero que de decirlo todo con iso. E logo di Michael, entendo que Michael Knight. Pode ser. Que máis queredes que aquí cantemos, porque a última xa a temos. Que máis queredes que cantemos, porque a última xa dixeron. Javier Balea, para variar, méteme en leas, que logo non sei cantar. E se non, podemos facer aí o desempate entre Lady Gaga e Dua Lipa tamén.
Pues nada, Fuego aí. Nightcall de Kaminsky. Ostra, non a teño ubicada Nightcall ahora mesmo. Que por se me botará un pouquiño. Se non pode ser unha de tranquis tamén, de balada, non, hai que facer así o momento val do concerto. Dua Lipa Featir en Entropía. Pode ser. Vale, alguén máis con Dua Lipa? Veña, o chat. Dua Lipa, Lady Gaga. Non monto enquisa para que non se xa moi lento. Dua Lipa, Lady Gaga, Dua Lipa, Lady Gaga. Hai un Dua Lipa, hai un Lady Gaga por aí de Catch Hoteling, entendo. Pero non vai ser xalo hoxe. Gaga, 2 de Gaga. Boa, risou. Gaga, vale. Son 2, 3 de Gaga. 3 de Gaga, 2 de Dua Lipa. Un dolarín, a quer un dolarín. Clag de Lun, eso é Lady Gaga. Parece que vai ser Gaga. Vale. Entón, vale, Gaga vou a sacar eu directamente, porque necesito a letra. Salvo que entra aquí todo o mundo dicindo ahora no, vai ser unha máis clásica. O que pasa é que quero lupeala. Xa temos por aí. Acabou. Seguro que é moi chulo. A que lle respondes, Alcaine? Seguro que é moi chulo. Algo regosa, featura en Tupac. Ah, vale. Sí, algo regosa. Podemos poñer un directo de algo regosa e meterse música por debaixo. É outra opción. Eso por outro día. Mirámoslo con calma cando fago do aire acondicionado. Porque isto que dicía antes do Broken Air Conditional Challenge ou Air Condition Challenge que decía algo regosa, que xente que pon un aire acondicionado que ten así como ritmo, así fai ruido, entón a xente tocando unha canción por enriba dese son. Entón, bueno, podemos facer tamén un Agos Reigosa Streaming Challenge con música. Vale, pois vai ser Gaga. Vou buscar aquí un teclado, un piano. Ten un pouco de drama por debaixo. Escoitades o drama? Vamos subir o drama. Aí está. Así acaba bonito o Barromés, ¿ves? Ya está. Qué bonito. Vale, pues creo que ya me acuerdo cómo era. todo este rollo para eso. Vamos a darle aquí un bombo. Ahora sí que un bombo aquí. Así que... Venga, bombo. Que cago
pequeños compases, todo en orden, creo que sí. Muy bien. Es eso, ahí muy bien. Espera que tengo que mirar un momento aquí a letra, que hay una parte que no me sé. Ra, ra, Roma, Roma, ma, ga, ga, la, la, one job a romance. Da, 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 ma, Roma, ma, ga, ga, la, la, I want your romance. I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's me. I want your love. Oh, I want your love. Your drama, the touch of your hand. I want your letters to the kiss in the hand. I want your love, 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 love. I want your love. You know that I want you, and you know that I need you. I want your bad, bad romance. I want your love, and I want your revenge. You and me could have a bad romance. Love and I want your romance. You and me will have a bad romance. Whoa, oh, oh, where's the top? Oh, oh, caught in a bad romance. Oh, oh, caught in a bad romance. Ra, ra, Roma, Roma, ma, ga, ga, la, la, one job a romance. Facer tempo que teño que facer scroll ca letra. I want your auto, I want your design. And you're a criminal as long as you're mine. I want your love. Oh, love, love, love. I want your love. I want your psycho, your Betty Gossick. Hey, I want your name in my window, baby, just see. Pero creo teu amor. Ai, amor, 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 quero teu amor. Ahora ven o suido. Era din unha cousa suxerente que non sei porque día así rápido fa rapeado, pero eu quero teu bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me could have a bad romance. Oh, I want your love and I want your romance. You and me could have a bad romance. Rodeiro. Que di algo en francés, pero non sei moi ben que é. Ui. Así que invento por enriba que poñan Twitch en galego par 10. Ainda que non sei se par 10 é moi galego, quizás é castelanismo demais. Oh, no, que corte.
Veña os chisqueiros aí. Bueno, non queimedes nada, sabedes? Estou senón coa luz do móvil, coa linterna. Angelical todo, verdade? Bueno, xa sabedes, agora toca a misa do galo. Oremos. Irmáns, irmás, cal é a seguinte canción que imos cantar nesta vixilia? Cal será? Pode que cante Entropía, non o sabemos. Igual xa é moi tarde para que cante. En pé, sereos. Agora que se encenda a luz que teño aquí. A limpa fronte erguida. Imos coma irmáns co teu mal romance. Quen poidera escribir un mal romance. E xa estaría. Que tal, irmás? Hasta aquí o mal romance do apóstola Estefanía Germanota. Ata aquí a homilía. Sí, o rap é moi amplo, por atreverse. Así que, nada, pois de rap, sí, podemos montar aí unha cousa así medio de base. O outro día fixemos xa, o último día xa fixemos aí un rap reivindicativo co pasatempo. Pero neste caso creo que vai vir a rapear. Non vai vir a rapear, é que hoxe meteron aquí, non vai vir aquí. Bueno, pues nun rato vai vir a Entropía. Par de Conde, pero claro, a cousa é... A cousa que, pero vamos... Tiene que pensar, como podes montar un rap? Vos me lanzades palabras e eu intento metelas malamente, non pensedes que isto é rollo arcano ni nada, pero bueno, podemos montar unha base así, un pouco de broma. Pero neste caso agora sí que unha sintonía de algo, o sea, pode ser de serie, de dibuixos animados, de peli, de videoxogos, pode ser un pouco desas cousas. Entón, collemos esa sintonía, metemos rollo rap, o sea, unha base así... hip hopable, digamos. Entón, lanzades ítems aí polo chat e máis ou menos intento dicir tonterías con ellos. Se non queres algunha outra canción. La vida non é unha lenteja, teño que escoitalo un pouco, Lodeiro, se non sei que temazo, pero non son eu dos que teñen así interiorizado. Vida da lenteja é unha canción que soaba no GTA o que este Gran Plan Miami, que non me sabe o nome. Vice City. Pues nada, eso. Decide algunha serie,
banda sonora de película, de xogo, a bicicleta. Bicicleta con el ritmo desordenado, una bicicleta que me lleva a todos lados. Que te quiero tanto. Es que esto podía ser otro día con Camela. Cuando fixemos Camela podíamos cantar esa por en río. Non me di conta, ves? Pero bueno, queda por outro momento. Porque xa fixemos cousas parecidas que a bicicleta. Veña, sueño contigo, pero que xa fixemos outro día Farun xa fixemos, Camela, fixemos Cuando zarpa el amor, por lo menos non ter repetidos 2 días seguidos, así aquí xente. Aparte quedou unha balada preciosa, de Camela. Isto era True Unlimited, non? Os de... veña, pedide por aí, se non tirou por aquí cunha base. Se non, facemos eso, lanzades Chimo Bayo. Chimo Bayo, pero que música ten Chimo Bayo? O sea, ten a percusión... Que ahora non me sai, só me sai Juja, pero non me sai a melodía dos sintes. Sei que ten. Esta, sí. Isto é Mortal Kombat, máis ben, non? Veña, montamos con isto, xa que estamos con reviste montado aquí. Veña. Veña ese sábado noite de tranquis aí, con este musicote tranquilo. ¡Ostras! Bueno, esto é zona para boomers, que ven agora, Call him Mr. Bane, call him Mr. Brown, call him Mr. Bane, Mr. Bane. Call him Mr. Bane, call him Mr. Brown, call him Mr. Bane, Mr. Bane. Hai un problema con Pantera Rosa. Diríais vos cale, que en entropía cando escoita un saxo sai correndo. Vale, espera, imos facer, xa que non o rapeo, vou intentar meter o que me ites digando sobre esta base, a ver se vai entrando todo. Pantera Rosa. Volvemos a facer. Tengo que sacarla ben, Veña máis cousas no chat que as metemos aquí nesta base, o que sexa, máis ou menos. Bueno, ide soltando moito porque máis sea que alguna non a coñeza. Vale. Jordi con una corda d'oro, è un privilegio raro, come cantante de un treno de pendenaro.
Blue, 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 blue. Esto creo que es un límite, é moi ese rollo, Faru. Bueno, entrou Jordi aquí, non, Pasa que non sei se va a entrar Blue Dabadi nesto. Blue Dabadi. Blue da ba di da ba da di da ba da di da ba da. Blue da ba di da ba da di da ba di da ba da. Blue da ba di da ba da di da ba di da ba da. Taran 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 taran. Vale. Veña máis, que están entrando. Maquineo, estamos hoxe, veña, imos soltar todo o de Baroque Party, a discoteca que vos tocase, Balbina, bueno, estou todo zona Coruña agora mesmo, LP45, que máis? Veña, esa. Julia, miña cara, te prego, sálvame tú. No sé qué día que en italiano, pero era algo así, Julia. Sabes, vea. Y... vale. Vamos a buscar algo acorde a esto. Dos gardenias para... Boas noites. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir: te quiero, te adoro. Mi qué acorde. Mi vida, pam para pam pam. Mi vida, pam para pam pam. Todo mundo arriba. Estoy pensando cómo meter a que me estás diciendo. Cabe natilla y rechoncho, sí. Recuncho. Vale, tengo que hacer una base distinta ahora para esta.
Pero bueno, deixar aquí a man. Tan, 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 tan. Ok, ok. E voglio verte danzare. No. Tengo que sacarla, Danzare. Vieni che sacco, veniamo. E voglio verte danzare. Vale, Sateño, muy bien. Imos aí con Se volvió verte danzare. Versión tecno Macarena, vale, pues eso podré facer. E voglio verte danzare como un zingaro del deserto. Testa era nebre in testa e come le valine se un giorno nada di farà e torno tornato intorno in cima tutta onesta danza come si danza e tira torno in tutto giù aquí mettiamo si canta si lo demás tutto per decía final lo de esta como si danza, danza. O Franco Battiato. Moitas grazas, outro día seguimos con este popurrí con Voglio verte danzare. Última ronda de... ¡Ha! Pam pam, chiquitán, chiquitán, chiquitu tan tan tan, que tum pam pam, que tum pam, que pe, tum pam, que pe, oh yeah. Chiquitán, chiquitán, tan tan, que tum pam pam, que tum pam, que tepe tepe pam pam pam, que tum pam, que pe. Ti botas atún no pan, e che te untan, se che untan pum no pan con atún, que o atún non está, esta sí non está, esta non está, untan che pan con nocilla, e logo que fas? Ah, pois eu non sei. Eu vou por un lado, aparezo polo outro, este é un efecto raro, se o estás escoitando en estéreo, se está en mono non notarás nada raro, e agora imos rematar co prometido. Dragostea dinte, mira en breves, Dragostea dinte. Esta sí, esta non, pero Dragostea dinte se vai vivir. Así que imos alá, Dragostea dinte, veña, a ver que sai. Graciñas, ui. Bueno, está aí, temos aí que con vostedes que lanzar máis ítems, eu teño que intentar pillar máis rápido. Isto é ensañando, pero estuvo curioso este momento. Acabo de embellecer malamente con toda esta cousa. Entón, primeiro, Dragostea dinte, sabedes que é unha
fermosísima composición que fala sobre... Correcto. Dito isto, vou buscar a letra. Alguén daqui sabe... É rumano, non? Vale, eu creo que con isto, con primeira, segunda estrofa e logo retrouxe, xa o temos. Moi ben, pois ímonos ir con esta xa, Así que, se tes unha petición o vexo que entra polo medio, podemos metela por aí. A petición. Saímos aquí. Volvemos. Isto non xa ven. Maiahin, maiahu, maiahan, maiahan. ¿Qué tal, cómo estás? Bueno, a todo esto, anunciaros, mañana estaremos por aquí a 8, sobre as 8 da tarde, así un pouco improvisado, porque sai unha nova demo do Resident Evil 8, exclusiva para PlayStations, entón imos a probar aquí con vos, se vos queres pasar, eso, en torno ás 8. É unha cousa así improvisada porque se anunciou onte, se non teño mal entendido, así que é como imos facer. Pero eso, estás convidados a pasarvos, e lembrade, deixo vos outra vez por aquí, na ligazón, no chat, perdón. Deixo vos o sorteo que estamos facendo polo Twitter, que tedes aí toda a info para un Horizon Zero Dawn. E agora sí, graciñas por pasarvos. Non sei se sigue Javier Balea por aí, que foi o que pediu... Isto vou aquí o nome, xa vou o que pediu esta, que logo, como me falte, pois tes que vela na repetición diferido. Como fago eu tamén con Balea Vermella, que como me pillan moitas veces en directo, pois temos que ir en diferido a ver algunhas cousas do Twitter. Do Twitter e do Twitch tamén. Anda, aí andamios. Jolín. Que non nos xunten a ti, a John, a Mil e a min, porque senón o nivel de humor pode ser a cousa perigosa para o país. Non sei cal país, pero para algún país seguro que perigoso. Veña, entón. Entón sería... Maya, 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 Aló, salut, son eu, un haiduk. Si te rock, nu verei mea, primeste fericirea. Aló, aló, sunt eu, Picasso ti andavi, si sunt bionic dancerimic. Neisa presa, numa hey, numa hey, numa hey, chipta si dragostadinte, miarnim steg diocetai, bresa pleisa, numa hey, numa hey, chipta si dragostadinte.
Dragosta dintei Maya gente di ocità Maya Maya Tesum Sati Espum Samikakum Hallå Jubra mea Sunteo Fericera Hallå Hallå Sundiado seu repite mismo Picasso Atianda Bip Sigues un boninho da senti Deixa presa Numa Dragosta dintei Mia mistei di ocità Bresa plesa No creo que esté cantando peor en rumano que en inglés, de todas maneras, Ojito. Graciñas, moitas grazas por pasaros por Recuncho Gamer aquí en estas noites de sábado. Andamos aí cambiando horarios. Hoxe igual é por la primavera, nunca se sabe. Estamos un poquinho menos xente, pero toda xente boa, toda xente propoñendo. Así que probablemente a próxima semana en vez de sábado vai ser en venres. Dígovos por qué. Porque o venres cumplimos 6 mesiños. Recuncho Gamer cumple 6 mesiños. Ai, non sei que. Pero ainda señor non te vayas to niño, porque ainda queda aquí a parte forte, Ainda queda aquí máis cousas, que me vou meter aquí máis cancións por enriba. Así que vou facer unha base por aquí. Ahí. Ahora vai. Sí, hai celebración especial. Tedes no Twitter hai un sorteo e faremos o sorteo ese venres. Todo vai ben. Todo va a ir ben Concerto de entropía Pode ser Ou pode que eso sexa colaboración Despacito Despacito Al oído Bueno, cuando estás contigo Despacito Cógeme la radio Canta mi canción Yo quiero estar contigo, bailar contigo, vivir contigo, hacer sorteos en Twitch contigo, una noche loca, ahí picar tu boca. Yo quero estar en Twitch contigo, unidad contigo, bajar el voleo contigo, Toño Míguez contigo, tamén con Alcaine, e con Bea Fariñas, e tamén con Lodeiro, tamén con Viciao, tamén con Agos, tamén con Farú, e con Son Moraima, e tamén con Agos, tamén Risou, e tamén que me quede con Katse tamén, e Kamensken, este por aí polo chat, graciñas por pasarvos, graciñas por pasarvos, O chat arriba, poñede iconos, arcano galego, eu non cho creo, como moito grego. Veña ese chat poñendo cousas que imos rematar cunha raid, para variar unha raid. Deixa preixa, Dragosta dintei. Ui, é difícil porque Dragosta dintei que trae en outro sitio. Ese lume, ese iconos, ese chat, oye. Lembrade, mañá estaremos aquí ás 8 co Resident Evil 8, o Village, ás 8, todas 8. E o luns seguiremos con programación. O luns faremos isto de que a xente que teña Switch pode vir xogar aquí con nos, que xa fixemos o martes pasado, estivo entretido. Pero bueno, iso iremoslo contando. O dito, grazas enormes por pasarlos aquí a ver música en directo no Twitch en galego, apoiado a todos os creadores, sabedes, en @galegotwitch no Twitter, e tedes un Discord fabuloso tamén para se queredes lanzarvos a facer streaming ou se queredes tamén a metervos por aquí. Dito cal, imos a facer aquí unha incursión a que cheira papa, creo. A ver, vou a refrescar, que sempre me pasa que non refresco. E aquí leva unha rebequita por ser refresca, claro. Iso que che decía de non xuntarnos, Jairo Alea.
No, pois imos cos do Orgullo Galego tamén, que algunha vez nos fixeron aí algunha, polo menos de barrio de volta. Así que nada, imos para aí para Orgullo Galego. Parte que Cheira Papá estivemos visitándolos esta semana pasada. O dito, grazas infinitas, grazas por pasarvos. Xa sabedes, Recuncho Gamer estamos en todas as redes, en YouTube. Por certo, recoméndovos, creo que algún do chat que xa o viu, fixemos unha sitcom que como é How I Met Your Fortnite. O sea, que é unha cousa que se tedes aí 20 minutiños agora antes de poñerlo para cama no canal de YouTube. Creo que nos quedou bastante entretido, incluso para que non coñeza Fortnite. Agora sí, ímonos de rei, hai Orgullo Galego. Apertas enormes. Vou facer a tontería esta de ir para baixo, vale? Mentras nos imos para reír. Aquí non vai nadie, nin para cama ninguén. Adeus. ¿Dónde está o botón de ascensor? Ah, aquí.